Feliz domingo 28 de decembro de 2025, no cal conmemoramos desde a nosa casa a celebración dos Santos Inocentes. Desde este recunchiño, baixo esta iniciativa, quixera propoñer a todo o noso pobo pois respectar e lembrar as persoas necesitadas que non poden disfrutar nin dunha familia, nin dun teito, nin de momentos felices nestas datas, neste domingo de Inocentes. Así que preparei estas verbas. Polos Santos Inocentes de 2025. Ninguén sabe a onde vai a terra, onde quedan as almas, nin por que o amor dá calor. Chegamos á nosa casa nunha semente de colibrí, logo bebemos auga dunha billa. Ninguén sabe como funciona esta ledicia, igual que non entenden un disgusto. Estamos realmente calados en chinés, en guaraní, en flamenco. Somos unha fogueira de agarimo que se está a consumir. Lembrades algunha cambadela ou algunha lapada de alguén que agora ten psoriase, diabetes, colesterol? Acordádesvos das guerras do patio? Ou das miradas de esguello do estudante 10? Acordádesvos cando aquel parente insultouvos? Sentir o estómago retorcer como unha saba ante as discusións dos vellos, os atentados terroristas, o mozo máis guapo, mesmo unha cinza de cigarro, unha moeda ao aire. Será verdade o infinito, cando semella que isto nunca acaba? Maldicimos unha vez e o resto rezamos. Chegamos ao mundo para Deus, un Deus sen nome. Mais debemos ter un nome que medre tanto como a nós. Non é absurdo odiar a quen querías e reverenciarte ante os médicos? E se naceramos nun xardín? E se nos sopraran na orella pedindo un desexo? Eu teño medo das autopistas e do home que canta. Ámbolos dous montan barullo. Quixera que as lagoas arrodearan Vilagarcía nunha aperta. Quen cre na materia escura? Quen cre nos elefantes? Ogallá esa prótese para as costas, unhas brancas as, quimioterapia para ver o invisible e felicidade para poder voar. Por que non? O día que merme a forza, voarei febril. Aniñarei nese castelo alemán e serei de beleza única e admirada. Voarei contra os reloxos do hemisferio sur. Serei, á fin, un paxariño. Sei que terei unha presenza venturosa como un anxo. Ceibarei cantigas ao vento, porque se a vida é un milagre, a morte será derrota. Querería visitar os sete ceos na miña migración, levar unha rama a María e facer de todos os nados gloria na terra. Alguén diría que o sentido da vida é sufrir, se lle salvaran a vida? Soño con Lamno, Mongolia, México, Arxelia, Suecia, Alexandría, Cusco, Nara, Siam, Saba. Percorro o espazo e o tempo nesta lenta terapia, na que me encho de escritos eternos. Aquela nena non volverá a roubarlle un bolígrafo a unha escritora. Aquel burrillo non falará tan alto. Aquela señora agasallarame os seus tacóns. O mestre nunca dixo "goodbye". A princesa dirame "magnifique". O albanel brindará comigo. A panda de rebeldes está a parir a revolución. Montarei as nosas ruínas como un puzzle para que os xornais amosen o acontecemento de Galiza. Que máis ten que me sinalen desde aló abaixo todo ese formigo de xente incrédula? Para aprender a voar hai que perderlle o medo á morte. Logo, suspirar para querer voar. Cómpre subir ao tellado e hai tan poucos tolos.